Gústame pensar que aquí vamos ser capaces de facer que isto medre. Si, hai cousas que creo que non van ser iguais, que sí que nos marcaron a todos, non? Chámame Catiusca Álvarez, teño 33 anos e vivo aquí na Bandeira, que pertence ao concello de Silleda. Hai un ano aproximadamente que rexento este negocio, un mesón así no rural, un bar para obreiras e traballadoras, e nada, son nai dunha nena de 7 anos, nai solteira. Había escasos 9 meses que inauguramos cando chegou a pandemia da Covid e se declarou o estado de alarma e nos vimos forzadas a pechar. Foi bastante shock. Atopaste que non sabes hacia onde mirar. Claro, hacia adiante, tens que mirar hacia adiante e hacia arriba, porque non che queda máis remedio, pero a que te agarras? Porque todo é incerteza, levo mal, a verdade é que me emociona positivamente porque sí que escoitas moito apoio, sintes como a xente te anima e tal, pero bueno, levántaste todos os días, ves, abres, atendes o mellor que podes. Eu chamome Miguel e son médico de familia en Muros. E eu chamome Alicia e tamén son médica de familia, pero en Santiago. Ela é Maruxa. En Maruxa. E ten un ano e ten un medio. A nivel laboral foi moi intenso, moitas horas de traballo, moitas dúbidas, moito medo. A sensación era un pouco de descontrol. Eu creo que a parte do medo de enfermar, o peor era o de non ter a ninguén ao lado, non? De sentirse sós. É que había como un deterioro xeral da saúde mental, no? Da capacidade de resistencia da xente, sobre todo cuidadoras a tempo completo que non tiñan absolutamente ningún momento para descansar, para desconectar. O fondo de todo é que as familias, as cuidadoras, asumen o 100% do traballo. E bueno, eu fui unha afortunada porque non tiven que deixar de traballar, porque puidemos conciliar Os horarios. sen escola infantil, pero moita xente ou ben foi o paro nun ERTE ou ben non puido compaxinar o traballo coa da parella e tuvo pois que deixalo. Son Santi Cid, vivo en Vilar da Ponte, no concello de Cartelle, e a Son Labreu. Teño unha pequena explotación de horta. Cando falamos pequena, é pequena de verdad. Falamos dun par de hectáreas como moito no pico máis alto de produción. Durante a pandemia aquí no rural a nosa vida, sobre todo ser labregos, non cambiou prácticamente nada. No que as fincas, nada, lóxicamente. De cara ao que nos vendemos directamente a tendas de barrio en Ourense, claro, de cara aos repartos e que eses protocolos e todo isto si che cambia. E logo en cousas persoais, pois como ter familiares lonxe ou a miña parella tamén lonxe por vivir noutra provincia, e bueno, era bastante surrealista ver no rural, aquí, que tiñamos que cumplir unha serie de normas que se fixeron para as cidades e dende as cidades. Son Alba Rodríguez, son de Pedrapinta, dun concello que se chama Mos. Teño 23 anos, acabei o ano pasado o grado en Economía. Este ano metinme no máster en Técnicas Estadísticas. Estiven traballando sempre en Vigo. Facía ruta xa de todos os días. Primeiro sair de casa, cara ao cubi, ir á clase, no mediodía comer no coche e xa directa para o traballo, incluso comer no traballo. Por unha parte non teño queixa porque ao vivir así basicamente en medio do monte, pois aínda podía sair afora, teño finca, e algo de aire sí que respiraba, pero ao final a presión de non ter liberdade, saber que non podo ir por aí, afectoume bastante, empeorei psicolóxicamente, a verdade, que estaba mellorando xusto antes, pero bueno. E despois tamén tiña a presión de que o meu avó está nun xeriátrico. Creo que foi na fase 1, descubrimos que había un caso no seu xeriátrico, e foi
A verdade é que pasei moi mal, tiña moita presión. Na miña casa, miña nai leva en paro xa dende máis dun ano. Claro, neste ano co tema da pandemia apenas tuvo traballos así esporádicos, traballou 15 días solo, está ahora traballando así estes días, e xa vexo máis animada, e, bueno, vin por primeira vez ao meu avó, despois de igual 4 meses que levaba sen velo, e foi, aínda que non o podía tocar, pero, bueno, xa foi como unha liberación, está ben, sigue igual que estaba fai uns meses, e a verdade é que pouco a pouco sí que noto que volvo á miña normalidade, a nova normalidade, vamos. Bueno, a min sorprendeume moito toda esta resposta, non? Moitísimo. Da xente, non? Máis alá de aplausos e demais, non? Pero digamos, a falar do importante que é a sanidade pública, e si que creo que se non aproveitamos este momento para defendelo, para reforzalo, pois poucos momentos mellores imos atopar. Non estábamos preparados, nin agora mesmo, e aínda por riba leo noticias de que se están quitando outra vez camillas, estáse volvendo a recortar, e dame medo e sorpréndeme, porque isto aínda non pasou e queda moito por percorrer nesta pandemia, creo eu, e penso que non é o momento de xogar coa sanidade. E o mellor esta crise sí que tensou as costuras do sistema, xa puso de manifesto que a situación era moi precaria para moita xente. Isto xa un mecanismo de toma de conciencia, de reflexión do necesario que é defender os servizos públicos, non? En este caso a sanidade pública como un puntal do bienestar, como unha ferramenta contra as desigualdades sociais. O tipo de sistema no que vivimos é piramidal, e a base, que é o que se considerou esencial, é o que sostén todo o demais. Claro, se abaixo falla, o demais non funciona. E dai creo que parte da importancia que lle demos a quen estaba mantendo o estado de alarma, a xente que estaba traballando. Creo que non van ser iguais, que sí que nos marcaron a todos. Unha das cousas que máis me chamou a atención foi o uso do espazo público en esas breves semanas entre que pudimos sair da casa primeiro con franxas horarias e agora a situación vai normalizándose, non? De recuperar a vía pública para usos de non consumo. A desaparición dos coches, por exemplo, eu polo menos notei na mogollón, e esa sensación de amplitude, de liberdade, de silencio que había, non? Na rúa sí que era como algo moi grato. Que a cidade na que vives está baleira, quer dizer, se non hai turistas, que non ali non ti. hai ninguén. Sí. Non queda nada. Se puidera, creo que moita xente cambiaría os núcleos urbanos polo rural. De feito, penso que deberían. Claro, para iso fai falta que se fomente o rural, a gandería, o agro, negocios como o noso, que non é propiamente rural, que podría estar establecido nunha cidade ou calquera outro núcleo, pero ao haber máis movimento por aquí, fluctúa o diñeiro hacia todos os sectores. Entón, creo que iso sí que creo que pode cambiar. Sí que se ve interés por parte de moita xente, de xente nova, ademais, en volver, pero eso, en volver como residencia. Agora, por as posibilidades que se viron que se pode chegar a cadar, de funcionar o teletraballo e tal, ben, pero o problema é iso, que se o resto sigue abandonado, o rural non se vai recuperar nunca. E este país sin rural estamos vendo en que dá, en quedar todo libre para que expolien catro multinacionais todo, en lumes, en emigración. Eu son de Logroño, levo vivindo aquí 3 anos e si que quero quedar aquí e quero facer aquí na Galiza a miña vida.
Entón o que quero para o futuro e para a miña filla é que vivan nunha sociedade máis xusta. Dos meus amigos, basicamente, é o tema do traballo, de como vai ser o noso futuro, ao final é a segunda crise que estamos vivindo. E se xa antes non saíramos da primeira, se agora lle sumas a outra máis, porque ao final en Galicia, dende o meu punto de vista, estancámonos. Non melloramos, non conseguimos saír da crise, e agora con este, que xa se vía vir unha crise, pero obviamente non esta pandemia, vemos o futuro moi negro, e a verdade é que nos a gran preocupación. A min o que me gustaría para o futuro sobre todo é que se a miña filla quere quedar en Galicia e quere traballar en Galicia, que teña oportunidade, porque eu son dunha xeración, bueno, teño 32 anos e os meus compañeiros marcharon. O 80% dos meus amigos non están en Galicia. E para min iso é un drama, dun país que non ten xente nova, pois que imos facer dentro de 30 anos, non? Pois poñernos á altura de outros países nos que se pensa máis no social. E se cadra a xente animaríase máis, porque aquí a poboación está envellecida. Claro, os novos non queren ser pais ou son pais moi tarde, e ao final eso redunda en moitos aspectos, pois nos resultados electorais, por exemplo, para min é un problema, é a miña idea, porque van con ideais moi antigos, entón non hai renovación. Ou non haber renovación, seguimos con mentalidade de hai 50 anos nos tempos de hoxe. E a xente nova non nos queda moitas alternativas. Hai cada vez máis xente que non quere ter familia. E eu entendo. Non quere, pero non pode. É todo porque levamos moitos anos sin que ninguén apoia quen ten iniciativas. Eu teño casos moi achegados de amigos que tiveron que marchar tendo unhas ideas de proxectos brutais. Tendo as terras, tendo todo, só lle falla falta un empuxonciño. E a día de hoxe están emigrados por Europa. Agora que tivemos moito tempo para pensar, deberíamos de tomar conciencia de que tal como estamos non imos ben. Eu penso que é evidente que o mundo está dicindo que hai que parar, non? Se non aprendemos estas cousas que temos ao pé da casa, os incendios en Ourense, isto fai 5 anos podía arder hasta o lado da casa prácticamente. E por o outro lateral do pobo ardería hasta as casas literalmente. Agora non. Por que? É bastante doado entender o que hai que fazer. Vexo moito ánimo, moitas ganas de emprender iniciativas máis sostibles ou que señan máis respectuosas co ambiente. O proceso que estamos fendo nós debería ser o lóxico. O ilóxico foi que caíra no abandono. Entonces, pois, ahora o lóxico sería volverlle dar vida. E a tempo estamos, que moitas veces caixe no pesimismo de que xa está todo perdido, xa foi. Pero non, a tempo sempre se está, temos unha terra que non somos conscientes do potencial que ten e hai que darlle o que quere, que é moito traballo e tela producindo. O que máis me ilusiona é a resposta da mocidade, a toma de conciencia da mocidade. Me parece que, non sei, ves a xente nova concienciada ca cuestión ecolóxica, ca crise climática, ca loita polos dereitos das minorías. Creo que é o momento de comezar a preocuparse pola nosa cultura e polo noso idioma. Está en momentos xa críticos. Se seguimos neste camiño, en pouquísimos anos creo que xa as persoas máis pequechas directamente non van saber nin que é o galego. Eu desexo que a miña filla sexa galego falante, por suposto, porque sei que castelán vai falalo aínda que non quera, non? Facer o esforzo consciente para que fale galego, educala en galego, pois me parece un traballo e un esforzo digno de facer, non? E tamén me gustaría que vivira nun país feminista. Igual se temos unha presidenta muller, a min gustaríame moito. Creo que o carácter das mulleres axuda a... É diferente e podería axudar
nesta situación, a verdade. E confío moitísimo en Ana Pontón. Ao final todo parte da base, de cambiar os ideais e de que efectivamente, se nós loitamos como masa, que teñamos voz e que chegue a onde ten que chegar e as persoas que teñen que tomar as decisións se dean conta de que os recursos se teñen que distribuir de outra maneira. Eu creo que sí que a xente está moi agradecida, non? Pero bueno, máis alá de estar agradecido ou non, pois hai que demostralo votando. Porque se algo está claro, a parte históricamente, non é que o diga un utópico como a min, é que as cousas cambias o pobo, ninguén máis. É imposible cambiarlas de outra maneira.